A Xunta anima o alumnado de secundaria a converterse nos novos influencers do patrimonio natural galego. Veñen de presentar a segunda edición do concurso Parque Vibras, unha iniciativa coa que se busca que mozos e mozas da ESO creen vídeos para redes sociais sobre os parques naturais da nosa comunidade. A directora xeral de Patrimonio Natural, Marisol Díaz, explicou en rolda de prensa que o certame xa ten aberto o prazo de inscrición e que os estudantes poden presentar vídeos para Instagram, TikTok ou YouTube ata o próximo 6 de febreiro. A quen vai dirixido? Pois un pouco para recordar e animar a participación a rapaces e rapazas de terceiro e cuarto da ESO e cun obxectivo fundamental que é a divulgación ambiental. Centrarnos nos nosos parques naturais, neses 6 parques naturais de Galicia. Os contidos deberán xirar arredor dos 6 parques naturais de Galicia, pero a temática é totalmente libre, dende rutas a pé ata bailes, memes ou vídeos creativos que axuden a difundir a riqueza ambiental, cultural e social destes espazos. Que queremos saber o que os rapaces pensan da nosa natureza, é dicir, primeiro, que se acheguen a coñecela, porque habrá moitos que dos 6 parques naturais algún sempre uns visítanos, outros non, cas súas familias ou cos colegios. Polo tanto, queremos saber que pensan dos nosos parques naturais, que pensan como eles poden axudarnos a conservar a natureza, e a esa divulgación ambiental e creo que vinculado moi estreitamente ca divulgación cultural e social. Na primeira edición participaron máis de 500 estudantes de 26 centros educativos, cun impacto de máis de 166.000 visualizacións, un éxito que a Xunta agarda repetir. Creemos que foi un éxito a primeira edición, chegamos a 464 centros de Galicia, 500 alumnos, 56 equipos que se animaron a presentar os seus traballos, e despois, en que basamos ese éxito? Pois neses likes, máis de 8.000 likes que tuveron eses traballos dos rapaces, máis de casi 600 comentarios que se fixeron, preto de 166.000 visualizacións. Polo tanto, tiñamos que animarnos a esta... De feito, nos lo demandaron por parte dos propios centros educativos e iba a haber esta edición. Este ano haberá ata 5 premios, un por provincia e outro para o vídeo máis viral. En caso de coincidencia, entregaránse 4. Os finalistas coñeceránse o 27 de febreiro e a gala final celebrarase a comezos de abril. O premio, unha excursión guiada para toda a clase a un dos parques naturais galegos. Un concurso que, segundo destacou a Xunta, busca implicar a xente máis nova na protección e divulgación da biodiversidade galega, apostando polo seu talento e pola súa forma de comunicar.